Praias son un espacio moi importante para a actividade turística en Galicia e tamén para o disfrute dos propios galegos. Temos que ter en conta a súa situación, temos que desarrollar ferramentas que posibiliten disfrutar da praia con total garantía desde o punto de vista sanitario e por eso estamos impulsando un proxecto que vai posibilitar que os concellos teñen unha ferramenta tecnolóxica para regular os controles de aforo e para posibilitar que se faga pues, un fluxo de acceso ás mesmas dun xeito ordenado e regular mediante unha cita previa. Nese sentido, é unha ferramenta que se poñerá a disposición dos concellos para que voluntariamente a poidan usar, poidan regular os aforos, poidan regular a accesibilidade e xenerar pues, un ambiente absolutamente seguro dentro das playas de Galicia, que son un dos grandes recursos turísticos que temos.